Seguimos adiante no noso tempo de actualidade local. Santiago de Compostela e as nosas comarcas, esas nove comarcas. Un dos temas que levamos xa tempo para abordar aquí, que o facemos no tempo da actualidade, nos boletíns informativos, pero hoxe queremos falar con maior detalle desa problemática que acontece dun tempo a esta parte no barrio compostelán de Santa Marta. Un barrio moderno, un barrio integrado moi moito no día a día da nosa cidade, pero que dun tempo a esta parte está mermado polos problemas derivados da drogodependencia, narcopisos, consumo de drogas, que poñen nunha situación límite de inseguridade máxima aos veciños, aos comerciantes, e diría que o conxunto da cidadanía, non? E para coñecer os pasos que van dando os veciños, loita, protestas, intentar que lles escoiten as autoridades, exixir máis presencia policial. Bueno, pois todo eso se exixe, pero non hai unha resposta polo menos efectiva. Seguen os mesmos problemas. Segue un problema de inseguridade. Hoxe, no noso boletín informativo, falamos dun atraco, 200 euros, nunha tenda que acaba de abrir, e un atraco con violencia, costelas rotas, a unha dependienta que o que fai é abrir a persiana para intentar sair adiante no seu día a día e que se atopa con este tipo de inseguridade. Falar de roubos é algo que está sendo moi habitual. E falar de roubos vinculados á drogodependencia é constante. E no barrio de Santa Marta saben o que estou a falar. Temos o presidente dunha plataforma recentemente constituída, José Manuel López. Bos días, benvido. Hola, bos días, Álvaro. Que tal estamos? Bueno, estamos aí con moita ilusión e moitas ganas que a loita e cos apoios dos veciños, de institucións, de empresas, que lle agradezco desde aquí enormemente o que están facendo, que nos están axudando. Hai unha solidaridade moi grande dentro da cidade, que incluso ahora mismo, aquí ao lado da túa emisora maravillosa que tes aquí, que non conocía, a verdade que me encanta moito como traballades, pois a xente toda que estaba no bar nos firmaron todos, o sea que vese que a xente lóxicamente ten unha preocupación profunda, porque este é un problema, claro, inda que ahora mismo estamos aquí como da plataforma de Santa Marta, o meu compañeiro Alberto Paz. Creo que saludo, Alberto, membro da plataforma, bo día tamén. Claro, estades notando que é un problema de dos veciños e veciñas de Santa Marta que obedes en primeira persoa, pero que hai unha concienciación de todos os composteláns con co que está acontecendo en Santa Álvaro, Marta. Eu levo 40 anos, máis de 40 anos en Santiago, levo xa cerca de 50 anos. Podo decirche que non atopei nunca nos 50 anos unha inseguridade que atopo ahora mismo. Atopo inseguridade no ensanche. Eu viví no ensanche 13 anos, fai 20 anos que ahora levo en Santa Marta. Cando ves os veciños que quedan no ensanche, vesos con medo, vesos tenebrosos, porque hai unha inseguridade, prostitución, drogadicción, delincuencia. Fai pouco tempo o asesinato que houve ali no Paz, que foi antigo duque, dun rapaz que acoitelaron, continuamente está vendo agresións, roubos con violencia, o sea, non solamente no noso barrio de Santa Marta, que lóxicamente representamos, pero logo na zona vella, un amigo do meu fillo, profesor de bioloxía, evitou que violaran a súa irmán na plaza de Cervantes, porque se enfrentou a eles e a él tuvo que marchar para o hospital, magullao. Quero vos decir que a situación non é decir, como dicen os políticos que gobernan Santiago, que somos uns extremistas, que nós somos os ricos do barrio de Santiago, que somos, que nós que non temos problema ningún, que todo vai ben, que Santiago non ten delincuencia. Pero vamos a ver, señores, as cifras están aí. O ano pasado houve máis de 6.000 denuncias. Este ano eu estuve, fai agora 15 días na comisaría de policía, e había máis de 2.000 denuncias. Estamos falando de xaneiro a febreiro. Pero de que estamos falando? Señores que non se enteran.
ou non se queren enterar. Hai cabreo, hai estupor, hai... Claro, porque dende o grupo de goberno se nos di que son feitos puntuais, que sí, que empezan a preocupar un pouco, pero que non é nada preocupante, polo menos, así o entende o grupo de goberno, pero hai unha plataforma que se constitúe precisamente no barrio de Santa Marta, que se pode extrapolar a situacións que se viven noutros puntos, pero no caso concreto de Santa Marta, cal é a situación? Porque Alberto me dicía, entraron no meu baixo non sei cantas veces, no coche me pincharon as rodas non sei cantas veces. Cal é a situación? Achégate o micro para que te escoitemos mellor. Roubaronme no coche, no da muller pincháronse, en roubos, no baixo, como comentabas, bueno, chamas a policía, sí, aparte de que ti vas pillar unha denuncia a policía, tes que ir 50 veces. E despois o que che din, coño, facémolo posible para que isto témolo aí centralizados, para que non se nos vayan para o centro da ciudad, pero que no centro da ciudad... Claro. A explicación que dan é que o foco está aí e teñeno centralizado. Eso non, controlado. Efectivamente, para que non se lle metan no casco principal, no ensancho ou tal, pero que non ensanche xa hai. Na zona bella hai, que hai por todos os lados. A situación de Santa Marta, José Manuel, que vos leva a constituir unha plataforma aí en nada, sí, de loita, de reivindicación, estades cunha recollida de firmas. Sí. A situación que vive o caso concreto de Santa Marta, un narcopiso polo menos en un 2, e despois situacións de inseguridade total, xente que se picou con as xeringas, sí, roubos, en fin, sí. Cal é a situación que vivides no barrio concretamente? Bueno, pois mira, vouche a comentar. Bueno, vou, se me permites, ver un pouquiño o noso eslogan para que nos explicar a xente para que vesa quen somos, que somos, por que nos agrupamos, para que, e porque precisamos axuda dos cidadáns de Santa Marta e tamén de todo Santiago. Pois nós somos unha plataforma que se chama Santa Marta Segura. Somos un grupo de veciños independentes de calquer organización política que de xeito libre e voluntario decidimos dar un paso adiante para loitar activamente contra o tráfico de drogas e a inseguridade que provoca nas nosas rúas. Por que nos agrupamos? Porque despois de anos de convivencia obrigada con narcotraficantes e drogodependentes, estamos falando sobre todo do gran punto que algúns políticos lle chaman o gran supermercado da droga de Santiago, que é o Banco do Pobre, que leva máis de 30 anos facendo estas prácticas ilícitas, vale? Para quen escoite, ilícitas. Estamos cansos da pasividade das institucións responsables da nosa seguridade. Entendemos que a única maneira de erradicar este problema é a denuncia. O sea, denunciar de maneira conxunta, pacífica e decidida, a través dunha plataforma social legalmente constituída. Para que nos constituímos? Para demandar que todas as administracións públicas implicadas nesta problemática actúen conforme as súas competencias e aborden o problema de desmantelamento dos puntos de narcotráfico que invaden a nosa veciñanza e que nos impiden gozar dun dereito fundamental á seguridade, que está na Constitución española así escrito. Por que necesitamos a vosa axuda, veciños? Porque é ben coñecido o principio de que a unión fai a forza, e de que únicamente contando cun colectivo numeroso, activo e comprometido, poderemos conseguir exercer a presión necesaria para que as institucións responsables respondan á resolución deste conflito con eficacia e celeridade. Isto é un pouco o motivo da constitución da plataforma. Correcto. Ben clara, ben concisa, de unha situación problemática. E no día a día, como se vive no barrio? Mira, seguindo un pouquiño, perdoa. No, ti levas as riendas. Perdón, sodes os convidados. Teño tantas cousas que a verdad que xa non sabemos por onde ir. Pero bueno, vamos por seguir un pouquiño, digamos, os tempos. Nós nacemos a principios de febreiro, sí, como consecuencia de incidencias de meniños en parques públicos que se pincharon con jeringuillas. Porque ahora, según nos están dicindo, nos creo que vamos a salir doutorados desto, sin ter nada que ver con isto. Claro, ahora, por desgracia,
a gran droga máis barata que se está vendendo é a heroína. Entonces, claro, volvese outra vez ao consumo de heroína. Alberto e eu, o compañeiro que está aquí, fomos testigos dos centos de jeringuillas que vimos debaixo da ponte detrás do aparcamento do CIMOS, do Centro de Investigación. Sí. Fomos testigos nos muiños do Sarela, adiante donde foi a discoteca Sarela, que agora se está facendo aí un complexo hoteleiro, das gran cantidades, colchóns, jeringuillas, ali montóns, ao lado mesmo do reo, que seguramente irán pola agua do reo para baixo. O sea, despois de todo isto, decidimos crear unha promotora de veciños e invitamos, bueno, como primeiras medidas, invitamos aos partidos políticos. Invitamos ao Bloque Nacionalista Galego, a Compostela Aberta, ao Partido Popular e ao Partido Socialista Obreiro Español. Dos 4 acudiron o Partido Popular e o Partido Socialista Obreiro Español. O Bloque e Compostela Aberta aínda estamos esperándose que nos contesten siquera, porque por educación, eu cando chama alguén á miña casa, á miña porta, sempre contesto, ou sí ou non. A plataforma foise creando cun equipo de traballo do que saeu, bueno, a promotora, perdón, que saíu a plataforma cun equipo de colaboradores e correspondentes canales de información telemática nas redes sociales. Tramítase a legalización da mesma con un NIF provisional e agora, como ti decías, Álvaro, o plan de traballo, pois, lóxicamente, o primeiro punto que temos é a recollida de firmas na que estamos ahora mismo, desde o día 10 ao 30 de marzo, en todo o barrio e nas zonas limítrofes, pero tamén acudiremos a asociacións de veciños que colaboran con nós e a outros, grupos sociais de Santiago para que tamén nos boten unha mau, porque isto é un problema de Santa Marta, pero non nos olvidemos de todo Santiago. Que se fai con esas firmas? Canle o destinatario destas firmas? A que o valedor do pobo? Xunta? Concello? A onde van? Aí vamos. O primeiro punto, lóxicamente, nós entendemos que os poderes, digamos, que poden intervir ou solucionar este problema, primeiro é a policía. A policía depende do goberno central. Polo tanto, o primeiro punto con esa recollida de firmas é unha solicitude de entrevista coa delegación do goberno en Galicia. E logo, bueno, pois ver a raíz de aí que alternativa nos van a dar, que solución nos van a dar, non? E seguiremos, pois, posiblemente por outras vías, lóxicamente, defensa dos ciudadanos, como o valedor do pobo, e outro tipo de organizacións que poida ser. Incluso... Achégate, Alberto. É máis demostrar que non somos 4 a queixarnos polo problema que de verdade existe, xa non da hora, porque isto agora pois diste florecer. Pero Alberto, se 4 padecen picadas dos seus fillos con xeringas, aínda que só sexa un, xa é bastante problemático. Claro que é problemático, pero que non son 4, sí, evidentemente. Que sepa a xente que firma, temos previsto coller unhas 2.000 firmas para empezar, entonces que sepan que non somos 4. Claro. Que hai máis xente perjudicada. Que se nos tome máis en serio do que... Efectivamente, que nos axuden. Nós temos un objetivo moi claro. Parézalle ben ou parézalle mal aos que nos dirigen, porque isto ven de arriba, de que non intenten solucionar este problema. Aí está. E Alberto xa que son temas delicados, Estamos falando de seguridade, estamos falando de situacións que rachan coa normal, pois co día a día, que bastantes problemas temos como para engadir unha problemática de sentirse inseguro no propio barrio, de que lle rouben, de saber se o coche estará ou non, en fin, pero o caso concreto desas pinchadas foron nenas, que se atoparon coas xeringas. Meniños que estaban xogando nos parques
Claro, lógicamente, se ten as jeringuillas ao lado, pois lógicamente os nenos, eles corren, saltan. Tremendo. E ao final, pois, bueno, pois sí, pincháronse varios, agrediron tamén... Tiveron que ir ao hospital, sí. Claro, como sí, rápida. claro, controlados durante bastantes días, un mes ou máis, controlando que non houbera ningún tipo de infección, que podera ser contagiosa. O sea, vamos a ver, estamos falando de problemas que realmente son reales. O que pasa que alguén non os quere ver. Pero nós, como veciños, vámonos a facer oír e isto non vai acabar aquí. Esta é unha longa noite de pedra. Pero a longa noite de pedra vai a salir para diante porque o barrio de Santa Marta estáse mobilizando, estamos cun éxito impresionante de firmas, estamos a perto das 1.500 firmas. Eu penso que vamos a pasar bastante das 2.000, pero bueno, vamos ir pouco a pouco. Entonces, quero decir que é unha situación vergonzante, é unha situación aberrante, caótica. Dá pena que a nosa sociedade no ano 2025, cos medios que temos, cos impostos que pagamos, teñamos uns poderes públicos que son ineficaces totalmente, desde o Concello de Santiago, o Goberno Central. E incluso teño que decir que espero que cambien de atitude, que o Sergas, que non é culpable neste punto, pero sí unha parte moi importante, porque non olvidemos que o Banco do Pobre está pegado ao Hospital Clínico de Santiago, donde se moven máis de 6.000 doentes e traballadores, empleados da propia empresa. Entonces, aparte, temos o CIMOS, que están ao lado do CIMOS. Detrás do CIMOS estánse inyectando, aparecen as jeringuillas. O CIMOS, señores, un dos centros máis importantes de investigación de toda Europa, un orgullo da nosa cidade. Pero, por favor, que alguén non estea vendo isto, que teñamos que ser os veciños, que os que teñamos que facer a función que terían que facer os políticos e a Policía Nacional e Local. Hombre, eu non entendo absolutamente nada. Estamos facendo un traballo de policía, sí, selva. É que é normal, é normal a efusividade coa que están falando os nosos compañeiros veciños de Santiago de Compostela, barrio Santa Marta, porque é unha situación complexa e que aqueles que non o ven, vos o vedes todos os días, é preocupante que debe a percepción de que non se este facendo nada e que a resposta, Alberto, que ti decías é sí, sabemos que sucede, pero é que precisamos que este todo neste contexto, que este todo aí, centralizado no Banco do Pobre, que é un, como ben apuntabas, un supermercado a droga en Santiago de Compostela, a todos os niveis, e cando vai a un supermercado a droga é que nada é bo. O mundo da drogodependencia non trae nada bo para, primeiramente, para as persoas drogodependentes e depois para o contexto daqueles que necesitan esa dose. Cal é unha das formas? O atraco, o vandalismo, atacar. Houbo casos de agresións para roubos, porque estamos falando de roubos en comercios, pero no día a día, unha persoa que vaya transitando e que de repente se ve sorprendida por este, sí, existe ese tipo tamén de... Sí, unha señora, pois, retiraron o bolso, tiraron o chan. Este é un caso aislado, hai un montón. Unha veciña va transitando tranquilamente polo barrio e de repente tirón do bolso no mellor dos casos. Hombre, pero vamos a ver, fai poucos días, creo que fai unha semana máis ou menos, non sei os días exactamente, saleu na prensa de Santiago, creo que concretamente no Correo Gallego, no Gil Casares, salía o suicio de un drogodependente que ameazou cunha navalla que lle vaciaba as tripas á enfermeira. Eu estuve no Gil Casares recollendo firmas, estuve no Gil Casares falando con eles da problemática que teñen, están asustados, están hasta as narices. Parece mentira que teñamos que ser nós, que ao final temos que ser, lóxicamente, os cidadáns. Os cidadáns poden resolver o futuro do seu país. E nós da nosa cidade, en este caso. Hai moitas formas de presionar. O que pasa é que nos temos que mover. Non podemos estar cómodos esperando que nos resolvan os problemas, porque non nos los van a resolver. Os políticos que temos nos demostraron que non nos van a resolver nada, porque non valen absolutamente para nada. Eu non quero faltar ao respeto, pero sinceramente é denigrante toda a situación. Ameazas. Pero vamos a ver, señores,
Se no parking do clínico están ameazando aos traballadores do clínico que se non lle dan cartos que lle van a rayar os coches, se lle van a roubar os bolsos as taquillas, as enfermeiras, as empleadas, os médicos no propio hospital, Dios meu querido, pero que ten que pasar aquí? Ten que morrer alguén para que se actúe. O peor de todo é que é un hábito normal. Agora, ver drogaditos pola zona, que xa damos por feito, que son outro veciño. Unha estampa máis do día. É o normal, convivimos con esa normalidade que para nós non é ninguna normalidade. Para nós é un grave problema que hai que ter unha solución. Xa non falamos, levamos sofrindo desde fai meses defecacións diante dos portais, non solamente dos animais que levan, dos cans e tal, senón dos propios drogodependentes. Defecacións diante dos portales. Ali ao lado, igual, roubos todos os días, roubos en negocios, roubos nos pisos. Eu sou presidente dunha comunidade de veciños. O brao pasado, no meu edificio, na Avenida Barcelona, houbo entre junio e agosto 7 roubos. Solamente no noso edificio. Nun portal, nun portal de 14 veciños. 7 roubos, un 50%. Pero onde está a seguridade? Que é o que está pasando aquí? Aumento de roubos, das defecacións que se vos falaba, medo no vecindario, a xente ten medo nos parkings. Estuvemos falando co empleado do parking, que o home está amedrentado. Bueno, eu non sei, porque este home calquer día non ten unha arma, pero se ten unha arma e tal, pois vai ter que tería que usala, e se a usa, pois mataría a alguén. Entonces, que estamos esperando? Que haxa un morto para que teñamos que actuar? E que hai que poñer un semáforo nun cruce, cando morren 100 persoas? Hombre, hai que ser un pouco inteligentes. José Manuel, vedes que a situación xa é límite a eses niveis de que poda acontecer algo, claro, é que máis grave que un roubo, que tamén é preocupante, a inseguridade, que un rapaces se piquen con xeringas é tremendo, pero cando estamos falando da peligrosidade de que se poda haber unha guerra nese nivel, en fin, pois que José Manuel López e Alberto Paz, que a loita acaba de comezar. Hombre, non estamos pedindo nada que non sea normal. No, estás pedindo vivir tranquilos. Efectivamente. Vivir tranquilo, o Banco do Pobre, e que claro, que cando dicimos o termo supermercado da droga de Santiago de Compostela, que está ao carón dun hospital, que todo o barrio de Santa Marta, todo Santiago, penso que está contaxiado pois con ese repunte que hubo de drogodependencia, da heroína, que parece que temos un repunte de aquel catastrófico década dos 80 que volve unha droga moi consumida. Cuidado, cuidado. Que isto é preocupante xa en sí mesmo. Que hai un problema máis grave, que aínda non está. É o fentanilo. Pero está aí xa, que é o fentanilo. Que vai entrar o fentanilo. Xa temos información que vai haber, nos próximos meses vai haber venta de fentanilo. Vale? A ver, son informacións callejeras, pero bueno, aí están. Eu que quería... Calquera droga é demoledora, pero fentanilo, as imaxes que percibimos e que vemos é... Destroza o destrozo total do ser humano. Eu... Claro, non quero solamente que nos besades e para iso xa remato, xa rematamos, non quero que nos vesan solamente como que nos preocupamos, lógicamente, para iso estamos aquí, da seguridade do noso barrio. Tamén queremos que haxa solucións a estas persoas drogodependentes por parte de servicios públicos, por parte dos nosos impostos, por parte dos nosos gobernantes, que non valen nin para darnos seguridade, nin para protexer esta xente e curala os que se poidan curar. Porque tamén é un problema social grave, porque todos temos fillos, todos temos irmás, todos tivemos familiares. Eu vi morrer unha meniña fai 20 anos nun portal, filla dun cirujano famoso de Santiago, con 16 anos cunha sobredosis de droga. Desde aquela quedei moi marcado. A verdad que é moi penoso todo isto. Entonces pido aos nosos dirixentes que se senten, que pensen, que nos atendan e que resolvamos xuntos os veciños a máis eles un problema social moi grave, pero sobre todo
judicial máis grave todavía, porque estamos permitindo ás mafias da droga vender algo ilícito que mata as persoas. Señores, isto é un novo terrorismo, convénzanse deso. Quero agradecer a todos os veciños que están colaborando con nós e animar as que non están facendo para que o fagan, porque entre todos vamos a conseguir unha Santa Marta segura. E quero pasar daqui, Álvaro, se me permites, por supostísimo, o email noso, que é plataformasantamartasegura@gmail.com. E o noso WhatsApp, plataforma Santa Marta Segura. José Manuel López, presidente desta plataforma de Santa Marta, Alberto Paz, un dos membros, graciñas por vir a falar aquí dunha maneira tan clara. Penso que o Gallá sirva esta entrevista para concienciar aínda máis o resto de veciños e veciñas, o Gallá tamén, os implicados en xestionar dende a institución local a vida de todos os veciños e veciñas. Hai unha preocupación importante en Santa Marta e en outros puntos, que o tomen en serio dunha santa vez, que non minimicen un problema que lonxe de establecerse ou mermar vai crecendo. Graciñas aos dous. O Gallá, na vindeira entrevista que teñamos, haxa datos distintos. Moi ben, ojalá que sí. Graciñas aos dous. Gracias a vos. Gracias.